Luego pasaremos factura. Papá, voy preparando
Prepararemos para ti vuestras pinceladas de humor. Un aplauso.
por un ano máis na lei, como todos os anos, e para a confianza que poñedes na asociación. Ademais, hoxe queremos celebrar, ademais dos alumnos coas súas actividades, os monitores. Tamén queremos ter un momento de agradecemento con eles, porque son os que dan o seu tempo de maneira desinteresada durante todo o curso, sen recibir nada a cambio. Isto é unha mención especial e un aplauso para eles. Chamamos primeiro ao director de Rosalla de Coro, David Loureiro.
Urban Dance, que este año se conozco, por favor, gracias por